Se todo vai segundo previsto, o alcalde de Ribadumia converterase no novo presidente da Mancomunidade do Salnés. O PP presenta unha moción de censura que apartaría do cargo á socialista Marta Giraldez. Os populares xustifican na inestabilidade que din sufre o organismo comarcal por culpa do PSOE e do BNG. Ten un pouco precedido por esta inestabilidade que vimos palpando pois, nos últimos meses. Xa dende o principio, xa dende o inicio, dende o minuto 1, que se nomeou a presidenta, pois nese mismo pleno xa percibimos ese distanciamento, esas distintas maneiras de pensar, esa falta de apoio que ten que ter pois, unha mancomunidade, que ten que ter unha presidencia e que ten que ter pois, todos os membros, digamos, da mancomunidade. A moción sairía adiante sumando 14 dos 27 membros do Pleno Comarcal, e dicir, o PP contaría con maioría absoluta. Nesa ecuación, Meaño é a clave, contando co apoio do alcalde deste municipio, pero tamén co de José Manuel Aspere, de Meaño Independente, que xa fora clave para a investidura como presidenta da alcaldesa de Meis. Dende Meaño, as dúas forzas políticas entenderon que esta era a mellor posibilidade para poder dirixir a mancomunidade e apoiaron precisamente pois esta moción. Se non, evidentemente, se non tivéssemos ese apoio, pois evidentemente pois non se presentaría. Pero estamos precisamente por parte de independentes e por parte de veciños, pois deron o respaldo precisamente a esta presentación desta moción. A vicepresidencia non iría para As Pérez, como se intentou unha investidura de Giraldez, senón que quedaría tamén en mans do Partido Popular. David Castro apunta que a nova etapa que se abre agora na mancomunidade suporá un impulso aos investimentos que precisa a comarca. Dende que se fundou precisamente esta mancomunidade, as grandes inversións sempre viñeron da man do Partido Popular e vamos a seguir, e vamos a traballar para que eses investimentos, para que esas distintos proxectos que necesitamos nos Salnés, pois, de alguna maneira, pois, se poidan conseguir eses objetivos, non? E a diferencia do que di o Partido Socialista, os populares defenden que esa moción si ten encaixe legal logo da modificación dos estatutos da mancomunidade no ano 2015, aínda que sexa unha fórmula que non apareza recollida. Os estatutos da mancomunidade din claramente que o que non figuren nos estatutos se rixe pola lei de régimen local como calquer concello. Eso olvidouse todo o mundo de decirlo no seu momento. Bueno, supongo que para enlodar, que é o típico do PSOE, non? Para tratar de quitar a legitimidade, pero deixámoslo escrito e firmado e votado por unanimidade, que eso tamén o votaron, PSOE, no 2015, todos. Co rexistro da moción hoxe, abres un prazo de 10 días para convocar o pleno no que se votará a candidatura de David Castro como novo presidente.